Boas tardes, galegos, galegas e xente del mundo. Estamos aquí novamente ca Pizarra, porque hoxe mandou un chaval aí un correo dicíndome que iba a coller un bar e pidíme unha opinión, a ver se me podes dar unha explicación de os gastos que vou ter, porque dicíame o chaval, é un bar pequeniño, pago poucos gastos, meto un empleado a mañá e un á tarde, con facer 150 euros ao día, xa me debe dar por menos para cubrir gastos. E eu, claro, cando me mandou iso tipo, dixen, bueno, vou facer un vídeo explicándolle a toda a juventud que queira coller un negocio, porque isto non lle explican a nadie. Isto só hai que, como a min, mamalo e sufrir e joderte. Entonces, antes de que se jodan moitos, vou explicar. Vou explicar as contas do chaval, que ele me dixo que iba a pagar de alquiler, tal e igual, ainda estuve con el, e mirai, vai pagar no local 400 euros de alquiler. Vai pagar de electricidade, vai pagar non, topamos unha factura que paga o local 560 euros, igual paga máis, pero bueno, vamos a intentar ir ao mínimo, 560. Agua e basura, 70 euros ao mes, máis ou menos, calculamos. Teléfono e internet, 50 euros. Gestoría, 150 euros, e vamos ao mínimo, que se sei que van a haber gestorías e van a decir, como hai que pagar máis? Bueno, vamos ir ao mínimo, 150 euros. Autónomo, como o chaval xa foi autónomo e non pode aproveitarse do plan estes 50 euros, 300 euros, ao mínimo tamén vamos. IRPF, 70 euros, máis ou menos, así polo aire. Impuestos, aquí está o virus da xente, que me dice que os autónomos non pagan impuestos e meten os cartos debaixo da caixa. Vamos a calcular 0 impuestos, que este aí o chaval é que non tique todo, porque o tipo xa está generando, igual, aunque pensedes que non, está generando impuestos na electricidade, na agua, no teléfono, na gestoría, no alquiler, movendo que vai levar a mercancía, o tipo está generando, está facendo un sacrificio. Vamos a por que sea pirata, como gusta a min, e non pagan impuestos. 0 impuestos, veña. SGAI, extintores, control de plagas, 40 euriños ao mes, máis ou menos. Seguro do local, 60 euros ao mes. Sei que me está vendo o chaval, está atento, antes de coller o negocio, está atento, Total, 1.700 euros ao mes de gastos fijos, así polo mínimo, só polo mínimo. 1.700 euros. E normalmente un empleado vale a unha empresa 2.000 euros. Aunque o tipo chega ni 1.000 e pouco, vale a empresa 2.000 euros. E vacacións, bueno, indemnizacións, 2.000 euros vale a empresa. E vamos o tipo, que é o jefe, que vai a arriesgar tal e cual, mínimo cobre 1.500, se non vamos a por 2.000, 1.500 euros ao mes. Entón falle falta 1.700 máis 1.500, 3.200 euros ao mes para cubrir gastos. Pero, atende, para facer este 3.200 euros, tens que comprar 3.200 euros de mercancía, porque é o 50%, aunque moitos dicen que o café non vale nada, a agua que ganas o 300%, iso é mentira. Eu nunca den baixado un 48%, 45% de mercancía, e normalmente é o 50% se pos o pincho. Eu xa non puño o pincho, baixaba un poquinho, pero se pos o pincho, contas mantelería, lavavajillas, se pos o pincho hai que botar aceite na sartén, o gas, tal e cual, para poñer o pinchiño ao cliente para que vaya contento, non vas baixar do 50%, o 50% faiche falta para a mercancía, papel do baño, esas cousiñas que parece que non, empezas a sumar, o 50% faiche falta para a mercancía. Despois tamén hai moita xente que pode dicir o viño non, como dice a min, vale 1 euro a botella. Home, vamos a ver, se non colles viño bo, igual xa non che funciona o choio, E tamén se vou dicir que estaba agora vendo xa o Don Simón, que me dicían os tipos, o viño vale menos de 1 euro. Xa o Don Simón a 1,52, vino o seu. Únicamente hai que poñer do bar Don Simón. E gander máis, pero vexo te jodido, como non uses produtos de calidade xa vas mal. Entón, olvídate disso, iso non é, a ver, non é que quere vender o viño, é un dicir, pero tú, se queres funcionar, terás que comprar botellas de vino de galegos, galegas e xente del mundo. Entón vai estar nun 50% de mercancía. Estamos en 6.400 euros ao mes. Vamos a ver, que descanses un día, son 26 días ao mes. Os 150 euros que dixeches non valen para nada. Fanche falta de caixa 246 euros ao día. 246. Xa sei que parece fácil facelos. A mí outra semana non os faço, o fin de semana faz máis. Fanche falta 246 sin ter ningún empleado, E agora, se queres pôr un empleado, que aí ven o dilema, porque todo Dios, empleado, valeche 2.000 pavitos. Pero peses 2.000 euros, tens que comprar 2.000 de mercancía máis para facer os 2.000 dele. Son 4.000 euros, que dividimos en 26 días e son 150 eurillos máis ao mes. 150 euros máis ao mes, non, perdón, hostia, ao día. 150 euros máis ao día. Para facer os 4.000 euros. Fanche falta 150 euros máis ao día.
xa tienes que facer de caixa para tú non ganar máis, para manter o empleado, 2,46 máis 150, bueno, redondeamos 2,50, 400 euros fanche falta ao día. Para manter o empleado, pero tú non vas ganar máis. Se queres un consello, tal como está o mundo ahora mismo, traballa tú soliño ou mete un socio contigo. E según produzades, ganades. Se non levades ao mes 1.500 euros que non pagas, levades 1.000. Pero de outra forma estás jodido, porque o empleado, cando se empeza a levar 2.000 euros para a casa, que non o leve ele, xa hai moitos empleados, quen cobra 2.000, que sei como é xente, quen cobra 2.000, cobra 1.000 e pouco, pero o tipo vale 2.000. Cando mires que tens que carregar no empleado e tú estás jodido e non levas un peso, empezas a estresarte, empezas a dar así polo peito, así uns ardores, que vas a andar jodido e desvariado. Entón, mete un socio que quere traballar, así como ti con iniciativa, se ganades menos, pero un tipo que quere traballar e olvídate de empleados se non estás jodido, vas ao carallo. É un consello meu, a don que faga o que se podedes comprar algo en galego, galegas xente del mundo, agradezo, porque estes cursos tamén valen dinheiro. O chaleco ainda non está a venta, que estou promocionando hoxe, pero en breve sacaré un chaleco de galegos, galegas e xente del mundo. A vida dura e máis que se vai por. Isto non falla, isto é lei de vida. E para saber isto todo, o único que hai que facer, sabes que? Perder cartos é sufrir, sufrir e sufrir.